Escribí esta obra pensando sobre todo en cambiar de público, en buscar un público, pois iso, cunha franxa de idade un pouco máis baixa que o que habitualmente estaba facendo ata agora, e tamén o reto estaba en escribir sobre outro tema e outro punto de vista e tratar de meterlle un pouquiño de caña a un clásico ben coñecido. Polo menos hai dúas facianas. Por unha banda está esa desaparición intencionada das mulleres nos séculos precedentes, pero que chega ata nosos días, por iso tamén hai unha crítica que se pode ver como un calco do que hai nos nosos días, e por outro lado está o traballo escravo das mulleres, que é exactamente igual agora no que chamamos terceiro mundo, que é o que houbo aquí durante o que se chamou a Revolución Industrial, no primeiro mundo, supostamente. Non cambiou nada neses 200 anos, case. Creo que se pode entender con esa distancia temporal mellor que coa distancia xeográfica. Pois encontrei que realmente poiden ter escrito esta obra sen marchar tan lonxe, non? Como a Inglaterra da época victoriana, senón que houbo na miña propia cidade máis ou menos a mesma actitude das mulleres que se concentraron nun lugar a traballar, a reclamar os seus dereitos, e que é unha historia que tamén está por escribir, aínda que xa rozaron un par de autoras e de autores antes. E atopei, pois, tamén ese anonimato tan intencionado de certos nomes, de certas mulleres que agora son para nós moi relevantes. Non vou dicir nomes porque sería un spoiler bastante grande do libro, pero que para nós son nomes que levamos na boca, pero naquel momento foron corpos e nomes invisibles, non? Daí o título. Abriches unha porta de par en par, unha porta que nin quen pode pechar.